Unha manchea de contos. Vedes aquela serra? Sí, pois no cume da montaña máis alta levántase a cidade de Fua, famosa no mundo enteiro pola calidade das súas ocas. Fua é unha vila tranquila na que todas as rúas van dar ao gran palacio do rei Bernat VI, unha auténtica fortaleza rodeada de murallas inexpugnables. En Fua naceu Salvador, un neno moi fedello que pasaba todo o día facendo ir as ocas montaña arriba, montaña abaixo. Vivía con súa nai, e grazas a unha hortiña que tiñan, comían sopa de verduras todos os días. Todos os días, debedes vos preguntar. Pois sí, todos os días. E os domingos, 2 cuncas. Farto de tanta sopa, Salvador soñaba esperto que lle daba un bocado grande á oca que súa nai cociñaba cada noite de Nadal. Unha receita deliciosa. Ao forno, rechea de mazá, cirolas e piñóns e acompañada dunha boa ensalada verde. Era como para lamber os dedos. Pero resulta que un ano as cousas complicáronse. A finais de outubro, o ceo escureceuse e pouco despois caeu unha nevarada que tinxiu todo de branco. Aquela noite xeou tanto que pola mañá Salvador descubriu que todas as ocas morreran de frío. Estaban tesas como paus. Vaya, todas non. Soamente sobrevivira unha. A máis bella, a máis escandalosa, a que andaba todo o día... Pac, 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 pac. Que imos facer este ano? Lamentouse Salvador cando viu aquel panorama. Soamente nos queda esta oca tan pesada que non serve nin para facer un caldo. Que mala sorte! Coa gana que tiña de comer unha, asadiña no forno, con patacas... Salvador é a oca do Nadal. Como podedes imaginar, Salvador desanimouse moitísimo. Non se quería resignar a quedarse no único manxar que comía o ano e ter que volver comer outra vez a aburrida sopa de sempre. Así pois, despois de estar a rumiar un cacho para atoparlle unha solución ao problema, Salvador tivo unha idea. Colleu a oca vella polo pescozo e, sen acobardarse, plantouse no palacio do rei. Un paxe acompañouno ata a sala onde o rei Bernat recibía en audiencia os seus súbditos. A súa esquerda estaba sentada a raíña Miralda e a súa dereita as súas fillas, as princesas Obdulia e Matilde. «Que quere este rapaz que trae unha oca?» preguntou o monarca. «Maxestade», contestou, «chámome Salvador, e por desgraza morreronme todas as ocas por mor da xeada. En fin, todas non, soamente sobreviviu esta, a máis bella. E pensei que, antes de botala na pota, era mellor regalarlla a súa maxestade como unha demostración do meu respeto e admiración». Pensou o rei ao ver aquel animal tan esmirrado. «Viñéchesme regalar a única oca que che queda no curral?» A túa xenerosidade é admirable. Moitas grazas, rapaz. Eu tamén che desexo unhas boas festas e para che demostrar o meu agradecemento heiche facer un bo regalo se me resolves un problema. Vos diredes, dixo Salvador. Pois ben, dime de que maneira repartiría a oca entre a raíña, as princesas e máis eu. Salvador foi máis rápido do que todos esperaban. Moi fácil, maxestade. As vosas fillas, por seren novas e teren toda a vida por diante, daríalles unha a cada unha para que puidesen voar. A raíña daríalle o peito, que é o símbolo da maternidade, e a vos, maxestade, os 2 zancos, porque sobre as vosas pernas descansa todo o peso do reino. O rei quedou gratamente sorprendido ante a resposta de Salvador. Non esperaba unha saída como esta. Moi ben, sentenciou o rei. Non me decepcionaches nada de nada. Demostraches que és un rapaz moi listo. Como recompensa, regaloche media dúcia de ocas. Así poderás pasar unha boa noite de Nadal. Entón tocou as palmas, e dunha porta traseira saíron 6 ocas rebuldeiras que camiñaban movendo o cu. Salvador púxose moi contento. Xa tiña cea para a noite de Nadal.
Mais a nova de Salvador e as 6 ocas estendeuse como a pólvora e chegou aos oídos dos homes máis avariciosos da cidade. Se un rapaz parvo e pobre conseguiu arrincar 6 ocas do rei, cantas máis podería arrancar eu, que son un dos membros mantes da comunidade? Preguntouse en voz alta o nobre. En un santiamén, o home presentouse no salón do trono con 7 ocas de plumaxe branca como a neve. Majestade, dixo o nobre facendo unha reverencia, este é o meu presente de Nadal. Son as ocas máis fermosas da miña granxa. É un obsequio para demostrar o respeto que vos teño. Grazas, cabaleiro, contestou o rei Bernat. A vosa lealdade é admirable, e tamén vos sei facer un regalo se conseguides resolverme unha dúbida. Vos diredes, majestade, dixo o nobre. Quería saber como repartiría de las 7 ocas entre a raíña, as princesas e máis eu. 7 ocas para 4 persoas. Decídeme, señor, como o faríades? Dixo o rei. O nobre quedou coa boca aberta. Non esperaba un problema tan complicado. 7 entre 4 son 2. Non, é unha media tampouco. Suaba fío mentres contaba cos dedos. Xa teño, majestade, estoupou de súpeto. Toca unha oca e 3/4 por persoa. Iso mesmo, dixo o rei. Agora farei chamar un rapaz que esta mañá me sorprendeu pola forma na que resolveu un problema semellante ao voso. Se o rapaz o resolve dunha maneira máis orixinal, o meu regalo será para el. Pola contra, se non o consegue, o regalo será para vos. Ao cabo de poucos minutos, volvía Salvador a estar en presenza do rei por segunda vez nun día. Dime, rapaz, de que maneira repartiría 7 ocas entre a raíña, as princesas e máis eu? Preguntou. Salvador púxose a rumialo. No salón do trono non se escoitaba ningunha mosca. Moi fácil, majestade, contestou todo decidido. A vos, que sodo o rei, daríavos 3, tantas como membros da familia tedes que alimentar. A raíña, 2, unha por cada filla que trouxo ao mundo. E as princesas, unha oca para cada unha, xa que este é o número de irmás que teñen. 3 para vos, 2 para a raíña, unha para a princesa Obdulia e unha para a princesa Matilde. Total, 7 ocas. Cabaleiro, dixo o rei dirixíndose ao nobre envexoso, gañou o neno, xa que demostrou que non todo na vida é unha simple operación matemática. Así pois, grazas polas vosas ocas e xa podedes marchar. Despois, díxolle a Salvador. E ti, rapaz, gañaches unha boa recompensa. A partir de agora, cada ano recibirás media dúcia das miñas mellores ocas. Desta maneira nunca máis terás que celebrar a noite de Nadal sen unha boa cea na mesa. Grazas á xenerosidade do rei Bernat, Salvador e máis súa nai esqueceron definitivamente as sopas. As ocas que o rei lles regalaba puntualmente cada 1 de decembro comezaron a criar ata que, co paso do tempo, Salvador converteuse no propietario dunha das granxas máis grandes da cidade de Fua. Converteuse nun home rico que gastaba o diñeiro en traxes ben lucidos e en todo tipo de xoias. E grazas á maneira na que prosperou a granxa e á calidade dos animais que ali criaba, aquel neno que comía sopas a todas as horas pasou á historia co nome de Salvador Ocas. E fíxose famoso por ser o fundador dunha das linaxes máis importantes da cidade de Fua.